Bueno, moi boas tardes, noites a todas e a todos. Para min é un placer ser premiado con este certame de poesía Avelina Valladares. Estaba vindo de camiño coa miña familia e xusto cando entrábamos aquí na estrada lembraba a primeira vez que eu estivera nesta vila, que fora nun festival da canción. Na verdade que non sei se se sigue celebrando ou non, xa hai moitísimos anos, debeu ser a finais dos anos 90, na cal eu viña como guitarrista dun grupo punk rock muiñeira que se chamaban Os Celayotes. Tiña eu daquela, pois, se mal non lembro, 16 ou 17 anos. É curioso porque esa era máis ou menos a data na que comecei a escribir poesía. Desde aquela pasaron xa unha chea de anos e para min, de verdade, é un placer regresar a esta vila, pois, para recoller un premio que leva o nome de, precisamente, Avelina Valladares. Quero agradecer, por suposto, ao Concello, a organización deste premio, deste certame. É imprescindível para que os autores que escribimos en idioma galego poidamos seguir coa creación. A verdade é que tanto as publicacións como estes certames, como dicía, son imprescindíveis. Quero agradecer tamén, como dicía antes, tamén a miña familia, que está aí sentada, a Cris, a Aroa e a Xiana, que de momento non está facendo ningún ruido, extrañame. Supoño que cando menos o espere algo de ruido fará. E nada máis, e a todos vos por estardes aquí. De verdade que para min é un honor. Moitísimas grazas. Moi ben, moitas grazas polas túas palabras. Xa sabedes como é a dinámica.